Despedimos a programación deste 2024 na Televisión Municipal das Pontes e, como cada ano por estas datas, acompáñanos o alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, para facer un percorrido do que foi este 2024 na nosa vila. Que tal, alcalde? Benvido á Televisión Municipal. Hola, moi bons días. En primeiro lugar, como dicía, facemos ese percorrido polo que foi a actualidade do Concello das Pontes neste 2024 e poderíamos comentar esas diversas obras que se foron acometendo nos diferentes vieiros que hai tanto no centro da vila como nas diferentes parroquias para mellorar a calidade de vida dos ponteses e pontesas e o achegamento das comunicacións das diferentes aldeas co que é o centro das Pontes, non? Sí, a verdade é que estamos a remodelar todo o que os viarios municipales, as rúas municipales, os lugares das parroquias, mellorando lóxicamente a accesibilidade, a seguridade vial, o tráfico e, por tanto, mellorando a calidade de vida das persoas, non? Estamos a falar de que este mesmo ano remodelamos distintas vías, prazas, espazos públicos. No 2025 remodelaremos outros distintos espazos públicos, como lle tocará por fin ao entorno do mercado. Este ano lle tocou o mercado en si mesmo, o interior do mercado. O ano que ven lle tocará o exterior do mercado. Demoleremos tanto o transformador que hai ali, o CT que hai ali, e o trasladaremos, como as construccións que hai que necesitan ser demolidas canto antes, non? Para embellecer o que é o núcleo exactamente do casco urbano, non? Melloramos a propia Praza da América, que é un lugar ben simbólico para un pobo como as Pontes, que emigrou a finales do 19, principios do 20, precisamente a Cuba. É unha praza dedicada a esas xeracións e ao esforzo que fixeron polo futuro das Pontes. Remodelamos distintas rúas nos barrios como o Poblado da Fraga ou no Poblado da Madalena. Agora estamos precisamente axudicando a remodelación da praza principal da Madalena, a remodelación do que son as beirarrúas de Goente, a marxen esquerda en dirección Cabanas. Remodelamos a Rúa Cabanas na súa integridade, seguimos con fases da Avenida da Habana e temos outra aprobada. Iniciaremos en breve tamén as obras de outra fase na Pardo Bazán e temos outra máis tamén aprobada. Modificamos parques infantís, remodelamos prazas, vías, melloramos iluminación. Hoxe mesmo, en Xunta de Goberno, se estará aprobando, ou se aprobará, a remodelación da Rúa Real, que é a primeira rúa que hubo nas Pontes e que necesita xa unha actualización de servizos e de estética, nunha vila que melloramos enormemente. Remodelamos a vila na calle San Juan, na rúa da Igrexa, no calexón de Perfolla, no calexón do Trigo. Remodelamos toda a iluminación, fixemos un paseo fluvial, tivemos que remodelar precisamente polas tormentas que destrozaron varias veces o mesmo. En definitiva, obras que permanentemente por unha parte xeran emprego e por outra parte axudan a facer das Pontes unha vila ben bonita, non? Falaba vostede de melloras para a vila, sen dúbida, unha das grandes melloras deste ano 2024 que vai a ter incidencia no 2025 é a adquisición do antigo colexio Pardo Bazán para a construción desa residencia municipal, ese proxecto que parece que vai a supoñer, dende logo, un modelo pioneiro, non? Polo que ten dito vostede xa en outras intervencións. Sí, en primeiro lugar, vai ser unha residencia provincial. A promove a Deputación da Coruña, porque o Concello, lóxicamente, non ten xa esa capacidade. Non hai ningún concello en toda a comarca de Ferrolterra e o Ortegal. Dos 21 concellos que integran esas tres comarcas, ningún ten residencia municipal, porque, lóxicamente, cando a central térmica funcionaba, tíamos esa capacidade, hoxe non a temos, e, polo tanto, temos a sorte de que hai unha administración que, explicada a necesidade que hai nas Pontes dunha residencia pública, decide dar o paso por primeira vez na súa historia. A Deputación da Coruña vai a facer a primeira residencia da súa historia en 200 anos de vida que ten a institución aquí nas Pontes, para ir dando cobertura a esas necesidades que ten non só as Pontes, senón tamén a comarca. E decidimos facelo na parcela máis idónea, según os informes e según o que entendemos nós. Eu creo que o Colexio Pardo Bazán é unha parcela espectacular, necesita ademais
esa infraestructura da súa retirada, porque hoxe mesmo un problema de estética, de inseguridade no barrio. Eu creo que a decisión de facela ali, a residencia, é unha decisión que, por unha parte, vai a exilizar moito a construción, e, por outra parte, vai a resolver un problema enorme que tiñan os veciños, que era unha reclamación tamén histórica, non? E se falamos de residencias non podemos esquecer outro proxecto que ao mellor foi menos nomeado ou menos importante, pero tamén é un proxecto punteiro, dende logo, para traer para aquí, para As Pontes, como é o proxecto desa residencia de saúde mental. Pois sí, será a primeira residencia de saúde mental, ainda que parezca increíble a data de hoxe, a primeira residencia de saúde mental que hai en toda a comarca, cando en realidade pois, a saúde mental é unha necesidade a súa cobertura de forma urxente, non? Por tanto, pois, agradecer a asociación que promove esta residencia, que está financiada por unha parte polo Concello das Pontes, con medio millón de euros, por outra parte a Xunta de Galicia con fondos europeos do Ministerio de Política Social con outro medio millón de euros, e a Deputación da Coruña, que aprobou fai 15 días outra aportación máis de medio millón de euros máis. Ademais de fondos propios da asociación, fará que no 2025 teñamos a primeira residencia de saúde mental da comarca aquí, nas Pontes, aquí na Fraga, non? E cambiamos agora de asunto, se lle parece, para tocar un dos temas que quizáis máis preocupan a veciñanza das Pontes, que pode ser o emprego, porque en ocasións pode haber esa percepción de que hai un paro demasiado elevado, pero as cifras din o contrario, non? Sí, a verdade é que estamos en 313 parados. Para que nos fagamos unha idea, temos menos parados con Pontedeume, con 2.000 habitantes menos que ten Pontedeume, non? A verdade é que estamos na cifra máis baixa de paro da historia da nosa vila, con diferencia, polo tanto, pois é unha moi boa nova, non? Eu creo que os polígonos agora mesmo están en unha fase de ebullición, temos 7 ou 8 proxectos de ampliación ou de construcción de fábricas que xa están ou que se queren instalar e que van a ter o problema que hoxe ten As Pontes, non só As Pontes, sino en todo o entorno, que é a dificultade para encontrar man de obra, non? É dicir, estamos a falar de que moitas empresas achegan a nos porque teñen dificultades serias para poder cubrir as súas necesidades de traballadores e traballadoras, o cal, pois, é unha situación estrana, non? Por unha parte, temos pois máis de 2 millóns de euros, máis de 2 millóns de parados e paradas, e por outra parte non encontramos traballadores e traballadoras para cubrir as necesidades das nosas fábricas e empresas, non? Por tanto, bueno, temos esa inquedanza, pero en calquer caso eu creo que os polígonos de As Pontes e os proxectos de As Pontes actuais xa están, pois, a inmensa maioría a pleno rendemento, e a verdade que as cifras aí están, non? E agora, xa que fixemos un pequeno percorrido polo que foi ese 2004, quedan aí tamén varias peticións por parte do Concello das Pontes a diversas administracións para a mellora da calidade de vida dos ponteses e pontesas, comezando por ese comunicado que recentemente publicaban demandándolle á Xunta de Galicia ese servizo de raios X e a mellora no servicio de pediatría no Centro de Saúde das Pontes, non? Sí, a verdade é que a pediatría, pois, agora mesmo está adolecendo de que ás veces hai, ás veces non hai, e por tanto requerimos que se cubra ese servizo para dar cobertura á demanda que hai dos rapaces e rapazas das Pontes, das crianzas, e por outra parte é unha situación un pouco discriminatoria, non? Que os veciños e veciñas das Pontes teñan que acudir a un centro de saúde a Ortigueira ou a Pontedeume para facer unha placa, cando aquí temos unhas instalacións perfectamente acondicionadas para que seña así. Por tanto, exiximos a Xunta de Galicia que free esa discriminación cos veciños e veciñas e que instalen As Pontes o aparato que incluso nos ofrecimos comprar nos o Concello das Pontes o aparato, que probablemente non haxa ningún concello na comarca que faiga esta oferta, non? Nos ofertamos comprarlle a Xunta de Galicia o aparato de rayos X para que o poida operar e dar ese servizo básico aos veciños e veciñas. E outra das súas demandas tamén neste 2024 foi a mellora das comunicacións da vila e a súa comunicación coa AP9 concretamente, non? Sí, porque cara ao Porto Exterior de Ferrol temos unha magnífica conexión, cara a Meseta, Madrid e Lugo temos unha magnífica conexión, pero a máis empregada e a estratégica é a que nos conecta coa P9, non?
co corredor atlántico, con Coruña e con Vigo, con Santiago, a capital. E aí temos unha estrada que foi remodelada nos anos 2000, 2002, pero que en calquer caso está obsoleta, que onde é prácticamente imposible adiantar en condicións de seguridade e pola que circulan cada día 5.100 vehículos ao día entre vehículos lixeiros e transporte pesado, non? Por tanto, eu creo que ten unha intensidade media moi alta e, por tanto, pedimos a Xunta de Galicia que empece a diseñar unha conexión coa P9 decente. Por a nosa parte, fixemos xa contactos, tanto co Concello da Capela como cos veciños de Goente, para que se poda, como mínimo, ir facendo dúas circunvalacións que permitan correxir a inseguridade viaria que hai neses lugares e, lóxicamente, a reducción de velocidade que impón esas travesías, non? Por tanto, para nós é fundamental esa infraestructura e o futuro das Pontes reclama que esa infraestructura seña mellorada, non? Pois, alcalde, pola nosa parte, nada máis que engadir, supoño que quererá dirixirlle unhas palabras aos veciños e veciñas das Pontes para rematar o ano. Bueno, pois aproveito a ocasión que me dá a televisión local pública de As Pontes para felicitar o ano que entra esta noite, o 2025, que seña un ano cheo de bons momentos, de ledicia, no familiar, pero tamén como vila, como pobo, non? Entre todos e entre todas, todos xuntos, pois construímos o pobo cada día e, polo tanto, un ano máis seremos un pobo exemplar, referencia no cultural, no deportivo, no industrial e, polo tanto, será seguro un bo ano para todos e para todas. Feliz 2025, ponteses e pontesas.